Con esta grande ovación de máis de 5 minutos era recibido o Papa León XIV no acto multitudinario celebrado esta tarde no Santiago Bernabéu de Madrid. Unha festa de xúbilo que pecha unha xornada histórica na que vimos tamén o Papa no Congreso dos Deputados. Mañá León XIV estará xa en Barcelona. Cada ano as familias botan ao lixo unha media de 80 kilos de comida. Galicia quere poñerlles freo a estas cifras e por iso a Xunta vai poñer en marcha unha plataforma para loitar contra o desperdicio alimentario. No Ecuador da legislatura, o presidente da Xunta analizará as medidas comprometidas ao inicio do mandato nunha entrevista aquí, na Televisión de Galicia. Mañá, despois deste telexornal, Alfonso Rueda responderá preguntas de actualidade política e económica e abordará os próximos retos entre os que destaca a organización do Xacobeo 2027. Xa está na casa Ricardo Evia, o veciño de Cariño que viaxaba a bordo do buque Ondius, no que aflorou o gromo de antivirus. Logo de semanas de illamento, o ornitólogo abandonou o Hospital Gómez Ulla para completar a cuarentena que remata o 21 de xuño. Baixo seguimento, iso sí, sanitario no seu domicilio. Boas noites, remata o terceiro día da visita do Papa, unha xornada moi intensa en Madrid. Pola mañá, León XIV ofreceu un discurso xa histórico no Congreso e hai uns momentos tocaba pechar a súa axenda de hoxe, Sabela Romar, cun grande encontro no Santiago Bernabéu. Sí, está agora rematando neste momento. A familia da Igrexa está aprendendo a polifonía, a unidade na diversidade. Escoitamos de dicir o Papa que falou de moitas ocasións de variedade, de diversidade no seu discurso, segue pedindo diálogo e que haxa encontro nunha sociedade que di fragmentada. Son algunhas das mensaxes que acabamos de escoitar na que xa o discurso de despedida daqui de Madrid do Papa León XIV que pronunciou ante aproximadamente unhas 80.000 persoas que neste momento están saindo dese evento multitudinario aquí do Estadio Bernabéu. 80.000 persoas que, para facernos unha idea, unha comparativa, poderían ser a xente que vive na cidade de Pontevedra. Todos eles eran pertencentes a parroquias e institucións religiosas de rexións de aquí, da Comunidade de Madrid, Comunidade Diocesana de Madrid, que compartiron oracións, compartiron testemunhas, mensaxes pastorais e tamén música. Por certo, entre eles un cantante galego da Coruña, Íñigo Quintero, tamén participou neste evento antes xusto da chegada do Papa. Dicimos, acaba de rematar, por certo, con media hora de retraso este evento e agora estamos nese momento no que moita da xente que participou neste evento multitudinario no templo, digamos, do fútbol aquí en Madrid, dos madridistas, están esperando que pase o coche de León XIV por esa estrada e remate xa este evento. Mañá o Papa viaxe a Barcelona ás 11, antes, ás 10:30, tuvo un encontro cos voluntarios para agradecerlles a súa tarefa. Máis de 18.000 participaron durante todos estes días na visita do Papa que fixo, está facendo aquí a Madrid. Insistimos, xa soa a despedida, 80.000 persoas quixeron agradecerlle ao pontífice a súa visita aquí a Madrid, mañá a Barcelona, despois as Canarias. O Papa León XIV aínda ten moitas mensaxes que deixar en España. Horas antes, o Bernabéu xa estaba cheo de gozo. Había algo de ensaio xeral e moito de festa. Los católicos no somos aburridos. 70.000 almas quentaban motores ante o tan agardado encontro co Papa. Contigo, León, un solo corazón. Despois das 7 chegaba León XIV, pero aínda tardarían máis en arrancar este acto porque os cánticos e as ovacións tomaron o tempo. Esta es la Iglesia en Madrid. Santidad, le pedimos su ayuda y su aliento. Cantar es una necesidad que impregna la convivencia e interpela la cultura. La incita a permanecer abierta. Mensaxes espirituais nun estadio de fútbol. ¡Gol contra la desigualdad!
y haciendo de la escucha y del diálogo el terreno común. ¡Qué mirada limpia! ¡Contra el racismo! Hoy la Iglesia de Madrid ha hecho un golazo para siempre. E aínda quedan máis lugares, aínda quedan máis días. Antes dese acto multitudinario no Bernabéu, León XIV acudiu á Catedral da Almudena, onde fixo unha oración e unha ofrenda floral á patroa de Madrid. A axenda da tarde incluiu tamén unha reunión privada con 6 vítimas de abusos sexuais cometidos por membros do clero de España. Un encontro dunha hora do que non hai imaxe en que León XIV se comprometeu a estudar as súas propostas para que a Igrexa sexa un lugar seguro e espiritualmente san. O Papa definiu a pederastia como unha praga e pediulles aos bispos que ofrezan escoita, acollida e protección a cada persoa ferida. Pola mañá, León XIV pronunciou un discurso no Congreso dos Deputados, un feito histórico que coincide ademais cun momento de máxima fragmentación no Parlamento español. O Papa chamou a rebaixar a polarización na política, reivindicou o dereito internacional para alcanzar a paz e criticou abertamente a discriminación dos inmigrantes. É a primeira vez que un Papa entra no Congreso de España. Un auditorio de 700 persoas recibiu a León XIV cunha grande ovación á súa entrada ao Salón de Plenos. Asistiron todos os deputados e senadores, agasos de Podemos e do BNG, tamén os expresidentes do Goberno, coa ausencia de Felipe González e de Rodríguez Zapatero. Diante deles, León XIV pediu unha renovación moral da política, clamou contra a polarización e chamou a rebaixar a agresividade verbal. La pluralidad política no debería degenerar en descalificación permanente del adversario. La firmeza no exige desprecio. La discrepancia no conlleva humillación. O Papa centrou boa parte da súa intervención no problema migratorio, para o que pediu unha cooperación multilateral e condenou abertamente a discriminación dos inmigrantes. Ahí donde una persona es discriminada por su origen nacional, étnico, religioso o lingüístico, o por su condición económica y social, se vulnera gravemente el principio universal de la igual dignidad de todos los seres humanos. León XIV defendeu a diplomacia fronte ás armas para construir a paz, reivindicou a familia como piar da sociedade e criticou o aborto e a eutanasia. Toda vida humana debe ser reconocida y custodiada desde su concepción hasta su ocaso natural. Un discurso de media hora, de gran carga política e moral, que concitou eloxios. Estamos tan mal que hay que dar la bienvenida a este tipo de discursos. Una visión también humanista, de poner en el centro a las personas, y en eso coincide con la idea que tenemos en el Gobierno de España. Yo lo único que puedo es suscribir desde la primera a la última de sus palabras. Muchas gracias. A intervención do Papa rematou con 7 minutos de aplausos e o Parlamento en pé. A xornada do xefe de Estado do Vaticano comezou cunha recepción ao presidente do Goberno, que se trasladou á Anunciatura Apostólica. Foi o segundo encontro que tiveron en 2 semanas e foron 20 minutos de conversa na que abordaron a cooperación internacional, a axenda social ou o problema migratorio. Pedro Sánchez obsequiouno cun bonsai dun olivo español de 13 anos, como símbolo de paz e diálogo. Esta tarde o Papa recibía tamén a Alberto Núñez Feijóo, que lle trasladou a León XIV que o Partido Popular sempre terá nos principios do humanismo cristián un dos seus piares. O líder do PP regaloulle ao pontífice o libro España Sagrada, concretamente o tomo centrado na historia de Santiago de Compostela. Viaxe do Papa León XIV a España. A Televisión de Galicia fará unha ampla cobertura especial da súa viaxe. O mércores 10, o Papa visita Barcelona e celebrará a Santa Misa na Basílica da Sagrada Familia, coa bendición e inauguración da Torre de Xesucristo. O xoves 11, o Papa León XIV visita as Illas Canarias e celebrará a Santa Misa no Estadio de Gran Canaria, na cidade das Palmas. O venres 12 será a derradeira xornada da visita do Papa a España e finalizará cunha retransmisión especial da Santa Misa que o Papa realizará no porto de Santa Cruz de Tenerife. O Papa visita España.
Non perdas detalle na Televisión de Galicia, con Marta Darriba, Marcos Sueiro e Alberto Varela. Alfonso Rueda destaca o poder de convocatoria do Papa que se está vendo estes días e asegura que seguirán traballando para conseguir que estea en Galicia o próximo ano, coincidindo co Xacobeo. Gloria Varela. Sí, efectivamente, Alfonso Rueda confirmou que o goberno galego continúa facendo esas xestións da man das autoridades eclesiásticas para intentar que o vindeiro ano Xacobeo 2027 o Papa visite Galicia. O presidente da Xunta é consciente de que é un trámite complicado, xa que hai moi poucos meses entre a actual visita do pontífice a España e o vindeiro ano Xacobeo. Con todo, Rueda non renuncia a que iso sexa posible e di que sería unha gran nova para Galicia. Sería unha magnífica nova que o Papa estivera en Santiago ano que ven, ano Xacobeo. Non é sinxelo, facendo unha viaxe tan longa como está facendo España, pero, dende logo, eu non renuncio e traballaremos da man, por suposto, as autoridades da Iglesia, autoridades eclesiásticas, para que isto sexa posible. Dende logo, por intentarlo, non vai ser. O Ano Santo 2027 será un dos temas dos que falará o presidente da Xunta mañá nunha entrevista aquí na Galega. Alfonso Rueda responderá a partir das 9:30 a preguntas de actualidade sobre os retos do seu goberno no Ecuador da legislatura. O presidente responde. Entrevista en directo a Alfonso Rueda na Televisión de Galicia este martes, xusto ao remate do Telexornal Serán. No Ecuador da legislatura, o xefe do goberno galego fará balance das medidas comprometidas ao inicio do mandato e responderá a cuestións de actualidade política e económica, unha semana despois de anunciarse o interese da multinacional chinesa SAIC de instalar en Ferrol e As Pontes a primeira planta de coches en Europa. Durante a entrevista, o presidente tamén será preguntado polos retos que restan para o que queda de legislatura, entre os que destaca a organización do Xacobeo 2027. As respostas a todas estas preguntas este martes a partir das 9:30 do Serán na Televisión de Galicia. A fábrica de coches de SAIC en Ferrol vai abastecerse en Galicia da metade dos componentes que precise. É o compromiso o que chegou ca Xunta para instalarse na nosa comunidade. Isto quere dicir que vai ter que tirar de proveedores locais, os cales terán que incrementar seguramente a produción actual e, por suposto, que tamén vai ter que traer fábricas, como dicíamos, propias nesta zona onde se van implantar. Galicia, Asturias e Castela e León reforzan a fronte común para pedir a gratuidade da AP9 e da AP66 que vertebran a conexión entre as tres comunidades. O Goberno do Principado dá un paso máis e reclamará no Tribunal Supremo a nulidade das peaxes da AP66, a autoestrada de Huerna. Hablamos dunha prórroga aprobada por el Gobierno del Partido Popular en el año 2000, pero cuyos efectos se iniciaron en el año 2021 y de no remediarse continuarán hasta el año 2050, que desde el 2021 al 2050 los usuarios de la autopista volveremos a pagar 8 veces más el valor de esta infraestructura. Meirama prepárase para acoller un novo proxecto industrial. A antiga central térmica vaise converter nunha central hidroeléctrica reversible que xera enerxía bombeando auga almacenada. A planta vai crear ata 1000 empregos e ten xa luz verde para conectarse á rede eléctrica. El Ministerio de Transición Ecológica y Reto Demográfico avanza en el concurso de transición justa en Galicia, fundamentalmente para dar acceso a la red eléctrica a nuevos proyectos industriales. El acceso abre puerta a la industria del futuro en unas comarcas que lo merecen. O xuíz Santiago Pedraz cita como testemunha a presidenta do PSOE, Cristina Narbona, pro vindeiro 10 de xullo. Fai unha petición da Fiscalía Anticorrupción tras saberse que se reunira con Leire Díez, a exmilitante socialista, no centro da trama. No mesmo auto, o xuíz reclámalle á Fiscalía Xeral do Estado un informe sobre todos os encontros mantidos con Leire Díez. E no marco da investigación do caso Plus Ultra, o Partido Popular pide ao xuíz da Audiencia Nacional que impute as fillas de José Luis Rodríguez Zapatero. Entende que a empresa da que son administradoras recibiu cartos da trama. Ademais, hoxe soubemos que, segundo publica El Confidencial, as xoias que o expresidente gardaba nunha caixa forte poderían ter un valor d'1 millón de euros. Sinala este xornal que os expertos identificaron diamantes, rubís
e Esmeraldas. Deu inicio a fase final do xuízo pola contratación do irmán do presidente do Goberno na Deputación de Badaxoz. Nos informes finais, as acusacións elevan a petición de condena mentres as defensas piden a absolución. O abogado de David Sánchez baséase no que considera unha falta de probas. O letrado fala de acusacións imprecisas que parten de rumores e recortes de xornais e denuncia unha indefensión do seu cliente. Aquí las cosas se demuestran. Hubo que ser, debió ser, ¿cómo no? Pues claro. Eso no vale en un Estado de Derecho, no vale para enervar la presunción de inocencia. Tamén pediu a absolución o abogado de Miguel Ángel Gallardo, presidente da Deputación de Badaxoz, no momento de outorgar unha praza que non estaba destinada ao mellor candidato. Aquí se trata de encontrar, en régimen de libre designación, a la persona idónea, pero non é unha posición de buscar el mejor candidato. Nas súas conclusións, as acusacións elevaron as peticións de prisión aos 6 anos para David Sánchez e a 4 para Gallardo. Consideran probado que a praza na Deputación foi creada para beneficiar o irmán do presidente. Cuando te crean una plaza por ser el hermano de quien eres y ni siquiera tienes la decencia de aparecer, me parece que con eso está dicho todo. Piden unha sentenza exemplarizante ante os delitos de prevaricación e tráfico de influencias. Esta sentencia debe ser el clamor que ponga fin a la impunidad. A Fiscalía, pola súa parte, sostén que non hai probas para condenar o irmán de Pedro Sánchez. En outro caso, no que investiga o rescate da aeroliña Air Europa, o xuíz cita como investigado o vicepresidente da SEPI, a empresa pública que achegou os cartos dese rescate. Bartolomé Lora está acusado de prevaricación administrativa. Investigan se foi arbitraria, inxusta e ilegal a decisión de poñer 475 millóns de euros para salvar esta aeroliña. Pedro Sánchez comparecerá finalmente o próximo día 24 no Congreso para falar sobre as investigacións xudiciais que lle afectan o PSOE. O presidente do Goberno pediu el mesmo a comparecencia tras as exixencias de explicacións dos seus aliados parlamentarios. 3 días despois, o 27 de xuño, o PSOE convocou un comité federal que é o máximo órgano entre os congresos. Máis asuntos deste luns. Ricardo Evia, o ornitólogo galego illado polo gromo de antivirus no barco Ondius, xa está de volta na súa casa de cariño. Polo de agora, Xoel, aínda non pode facer vida normal. Non, Ricardo atópase agora mesmo no interior do seu domicilio, como tamén a maioría de pasaxeiros españois que viaxaban no Ondius. Só continúa illado no Hospital Gómez Ulla de Madrid o último deses pasaxeiros que deu positivo nas probas. No caso de Ricardo, ornitólogo e tamén natural desta localidade de Cariño, levaba máis de 2 meses e medio fora da mesma logo de marchar para embarcar precisamente nese cruceiro. Agora por diante quedanlle 2 semanas de confinamento que poderá cumplir no seu domicilio ata cumplir tamén cos 42 días de cuarentena marcados. Asegura atoparse ben, pero ao mesmo tempo di con ganas de que rematen estes últimos 14 días de confinamento. Grazas, Xoel. A Garda Civil prendeu en Vilanova de Arousa 2 homes acusados de intentar matar outro. Dispararon 3 veces contra o seu coche cando ia nel en compañía dun amigo. As primeiras referencias do tiroteo ocorrido na estrada que vai de Vilanova a Vilagarcía deunas o presunto destinatario dos disparos cando presentou a denuncia na Garda Civil. Ao parecer, quen lle dispararon foron os 2 ocupantes doutro coche co que se cruzou preto da zona do Terrón. 3 proxectis quedaron incrustados na carrocería moi preto do espazo que ocupaba o condutor. A partir da denuncia dos feitos ocorridos o 11 de maio e das probas balísticas realizadas, iniciouse unha investigación para dar cos autores dos disparos. Segundo a información divulgada agora pola Garda Civil, xa foron identificados. Os protagonistas da que oficialmente bautizaron como Operación Balanova son 2 veciños de Vilagarcía de Arousa de 62 e 33 anos con antecedentes policiais. Foron detidos a comezos desta semana e postos a disposición xudicial. Agora están en liberdade como investigados e cunha orde de afastamento da víctima. Ao parecer eran coñecidos seus cos que xa mantivera desavinzas previas. A partir de agora, a instrucción xudicial aberta nos xulgados de Vilagarcía determinará se os feitos dan pé a unha posible acusación por un delito de homicidio en grau de tentativa. Estamos agora na Coruña. Unha muller perdeu a vida no incendio da súa casa no barrio de Santa Xena. Foi un veciño que paseaba co campo la noite o que deu a voz de alarma ao ver saír fume polas ventás da vivenda. Llamé a la policía e, llamé al 112 porque vi humo salir. Movilizáronse sanitarios, policías local e nacional e 3 vehículos dos bombeiros da Coruña. Entraron pola ventá. Todo ese despliegue de bomberos desesperados queriendo abrir, entrar por la ventana, la policía, todo, me asusté, claro, porque claro, un humo negro era tremendo lo que estaba pasando.
O máis tremendo estaba por descubrirse. No interior da vivenda, sentada no sofá que ardeu, atoparon a muller xa sen vida. No barrio non contaban con ela aquí, pensaban que no piso vivía o home só. A ela había meses que non había. Ella estaba dentro. Facía xa moitísimo tempo que non habíamos. E que tiña problemas de mobilidade, que nos pensamos que estarían, non sei, en unha residencia ou algo. O home non estaba na casa cando chegaron os servizos de emerxencias, pero xa está localizado. A policía investiga os feitos e de momento teñen todas as hipóteses abertas. Tentarán esclarecer tanto que causou o lume como a espera do que determine a autopsia as circunstancias do falecemento da muller. Os cálculos din que de media cada familia botamos ao lixo 80 kilos de comida ao ano. Cifras que levan a Galicia a tomar medidas. Os produtores van ser os primeiros beneficiarios. O obxectivo é acabar con esta imaxe. Colectores de lixo con alimentos que están en perfecto estado para comer, pero que non chegan aos supermercados porque non cumpren cos estándares de forma ou cor. Para darlles saída, a Xunta porá a disposición dos produtores unha plataforma web para que poidan vendelos directamente. Ser aproveitados, por exemplo, adquiridos polos comedores colectivos en Galicia, pola cidadanía, cando son defectos que non impiden o seu consumo normal. É unha das primeiras medidas da estrategia galega contra o desperdicio alimentario, pero hai máis. Outra é explicarlle ao consumidor a diferenza entre data de caducidade e consumo preferente, porque o 6% dos alimentos acaba no lixo antes de tempo. E precisamente é co obxectivo de facilitar a adquisición destas boas prácticas, lanzaremos unha iniciativa de elaboración de receitas de aproveitamento con cociñeiros de prestixio. Segundo os últimos datos, en España botaronse ao lixo máis de 1.300 millóns de kilos de comida e bebida, o que supón o 5% dos produtos que metemos na cesta da compra. Falando de comida, Negreira acolle un ano máis a Gala Estrelas Solidarias no Camiño, un evento ideado para recadar cartos a prol de asociacións benéficas a través da gastronomía. Os mellores cociñeiros de España e Portugal poñen a súa excelencia ao servizo de fins sociais nunha cea que se está a desenvolver arestora, Patricia. Sí, 40 chefs que en total suman en conxunto máis de 70 estrelas Michelin, súmanse agora mesmo aquí en Casa Barqueiro, en Negreira, nese evento Estrelas no Camiño, un encontro gastronómico que xira ao redor dos produtos de primeira calidade da cociña, pero que tamén ten unha vertente solidaria porque o recadado vai en parte para a Asociación Art for Them, que investiga esta enfermidade rara, un evento que ademais este ano ten unha parte moi especial que foi unha homenaxe a un dos seus impulsores, o cociñeiro vasco Juan Mari Arzac, que todos os cociñeiros que están aquí consideran o pai de todos eles. Nesta homenaxe estivo presente a súa filla Elena, que o recolleu moi emocionada. É seguro que a gastronomía estivo presente na charla que tivo o director de Turismo de Galicia en Londres, onde foi promocionar as posibilidades da nosa comunidade como destino turístico. O mercado británico foi o que máis creceu en Galicia o ano pasado, cun incremento de máis de 130.000 turistas. Reunímonos en Londres co presidente da Asociación de Axencias de Viaxes de Gran Bretaña, Mark Tanser, para falar de Galicia como destino turístico especializado en natureza, en patrimonio e en gastronomía, por suposto, e tamén do Camiño de Santiago e o próximo Xacobeo 2027. Se alguén coñece a importancia do medio mariño, somos os galegos. Miles de familias viven del, moitas outras gozamos de habitar unha terra que mira cara ao mar. É difícil entendernos como pobo sen atender a nosa posición no mapa, no confín do continente. Hoxe celébrase o Día dos Océanos, unha data para recoñecer a súa importancia e promover a súa conservación. Para pensar, en definitiva, no mundo que queremos e no que podemos facer por el. Feliz noite, ata mañá.